Pois son Loli Nogueira e estou aquí para colaborar na presentación do último disco de Cenza. Fai poucos anos, a raíz de compartir outro grupo con Paco, co guitarrista, bueno, os dos deixamos ese grupo, bueno, ele está con Cenza, a veces tamén colabora comigo, entón a amizade empezou por aí, pero bueno, como de ensayo a ensayo os iba conocendo a todos, pois agora xa os considero a todos amigos. Pois moi ben, a verdade é que cos compañeros moi ben, en general está moi ben, porque a tele xa se sabe o que hai, entonces non esperas nada moi distinto do que todos temos na cabeza, pero sí que foi unha experiencia moi interesante, sobre todo porque a raíz de eso pues, vanche salindo cousas, eres conocida, como promo está genial. Eu non creo que unha cousa teña que excluir a outra, eu non son unha persona que teña prexuizos, único non o que faz e non como faz, máis ben, entonces podes facer tele desde unha óptica totalmente distinta. Eu penso que se eres ti mismo e mantens a túa personalidade un pouco desas cousas claras, non podes estar en calquera sitio, mantendo, sabes, tendo claro cal é o teu obxectivo. O meu obxectivo é a música, é unha cousa non quita da outra, porque claro, para un artista é fundamental estar aí, a ver, para que non nos vamos a enganar. Se non te coñecen, non existes, é así. Entón, pois intentar non perder moito a cabeza, saber o que che gusta e o que queres defender, e a partir de aí, pois, estar aberto. Pero bueno, sempre é moito máis agradable e grato estar con xente que coñeces e que compartes cousas máis alá dun escenario, eso está claro, pero todo enriquece. Eu colaboro, vou de bonus track, no Vais Armar, é moi contenta e tamén vou a cantar un par de cancións a maiores do anterior disco. Está un pouco de sustituta de María, que hoxe non pode vir, vou a cantar Caneando Ruainas, que me parece un tema precioso. Bastante complicado porque, bueno, a linguaxe na que está escrito, pero eso forma parte da súa riqueza. Bueno, espero facelo o mellor posible, respetando o seu estilo. A ver que tal. Bueno, agora hai que ir un pouco trampeando, como digo eu, porque tes que adaptar, non? A situación, bueno, non é a máis apropiada nestes momentos. E como lle digo eu, chicos, isto non é Nova York. Entonces, hai que baixar a terra e dentro do que hai e do que da realidade que nos tocou vivir, pois sacarlle o maior proveito. E de momento nada, con amigos, a veces teño máis ben cousas de dúos, porque é un pouco máis movible. E o estilo de música que canto eu, perfectamente, o sea, cuaja moi ben. E a nivel personal, sí, estou acabando un disco de temas propios, que, bueno, Paco colaborou moito en ese disco, outra xente tamén. E vamos a ver que pasa, se conseguimos sacalo adiante, que esperamos que xa. Sí.